chegamos a donde? A estas casetas. Esa é a miña roupa tendida, que queda aí bonitísimo. No medio do Amazonas. Este río non é Amazonas, de todas formas, é un afluente. Pero, bueno, a sensación é de estar no medio da selva. Bueno, non é que sea a sensación, é que realmente está no medio da selva, non hai nada máis. Aquí quedámonos só hoxe, que mañá xa nos queremos meter así un pouco máis na pomada. O que hai que hai? Eu teño medo de toparme unha serpe, e antes ou despois a serpe vai aparecer. Acabamos o primeiro día e a verdade é que estuvo moi ben. A miña idea era ir grabando todo por onde íbamos ir para que alguén o quixera facer por libre, que eu que non son moi partidario das excursións o fixera. Pero a verdade, vou dicir que canto nos costou uns 200 euros, 5 días. Eu creo que non merece a pena matarse porque non creo que se aforre tanto en compensación co tempo que se vai invertir. Eso é o punto número 1. Punto número 2, o tema de ver os animales. Non é fácil, porque queremos velos, claro, no seu hábitat, interferindo o menos posible, é dicir, sin botarlle comida para que se acerquen, evidentemente. Non seades da xente que dá 5 ou 10 reais por haber sacado un perezoso do seu hábitat natural. Por favor. Rojo, Sí, rojo, sí. En español rojo, en galego vermello. Aquí estamos, non sei onde. Vamos na nosa barca, levamos xa como unha hora remando. E agora vamos por este tipo de ervas que é super complicado moverse. Aquí está o home que suda, bueno, nós tamén imos remando, E claro, Iria, como non se quedaba tranquila, acaballe de preguntar polas serpes, e di que nada, que por aquí por encima só andan as pequenas. As grandes que andan por debaixo das raíces. Para que están por debaixo. Mira, mira. É como unha libélula roja, bastante grande, hai moitas, pero é moi chula. Se vamos a axudar ao home, se non vai reventar. Aquí, preparando a comida. Este hornillo é para asar, este é o forno para asar, ya que é o hornillo para cocer. Despois de varios sitios, ao señor este pareceu o mellor, non sei porqué, porque todos eran parecidos. E nada, a facer a comida aquí. Aquí está a Iria, aquí rodeada de cocos, coquiños. O señor di que se pode comer, pero pasou delos como da merda. O noso yate. E isto é por onde chegamos, ese é o porto. É así tipo ciénaga, parece, máis ben. E para aquí, pois está a terra, que é, a verdade que é así bastante difícil de penetrar dentro. E bueno, aquí abaixo estás bastante fresco porque non chegan moitos raios de luz. Pero tú mira todo o que hai por arriba. Mira. Mira, vai para dentro. A mí encantaríame coller o machete co que anda el, tipo Indiana Jones, e poñerlo por aí cortando indo para dentro.
Pasa que vou sufrindo tanto coas serpes. E díxonos que, bueno, que sí que por aquí había, e que había tipos cocodrilo, yacaré. E preguntei se atacaban, e dixo, no, pero que un amigo seu que lle arrancaron un brazo. E, bueno, está moi ben, que non lo digas cando estamos a escasos 4 centímetros da auga. Este é todo. Ao final, o resultado do aspecto non estuvo tan mal. Ora salimos a dar un paseo polo medio da selva. E o que máis me tranquiliza de todo é que nos vai dando nos árboles, e porque vai dando nos árboles. Nada para facer marcas, porque eu aquí non conozco e para non nos perder a volta. Vale, termitas. Os cocos que come non sei que bicho. E é isto, abaixo a verdade é que polo medio podese andar bastante ben, porque como non hai luz, non é que nazca unha mata así moi frondosa abaixo no suelo. É como cando te metes por o medio dun souto, que as follas tapan e non deixan entrar a mano. Pois aquí é parecido. Lagarto de fogo. Son como uns gusanos gigantes. Que queiman. Si se toca, que queiman. Esa. Ai, que feo. Que feo, é. Se toca, queima. Ela coça, ela queima. Tem uma qualidade que queima mesmo. Essa aqui acho que ela faz coçar mesmo. Como o macaco. A bota não é boa pra subir. Mas vai embora. Até lá em cima. Hasta lá encima e así se collen os... Como se chamaba? Como se chamaba? Isso é o patoar. É do mato. É unha fruta que hai lá arriba. E así suben para coller unha cousinha verde que hai por aí, non sei se hai alguma. Esse aqui tá verdinha. Esa. Ainda não tá maduro, ainda tá maduro, fica pretinho. Está mordendo o cuchillo. Escoitan os ruídos da selva. Nada, imos porque deixou o tipo unha rede posta e que sei que imos ver se colleu algún peixe de noite polo río, que non se ve nada. Eu non entendo. E escoitas así remexer na agua, pluf, e non sabes o que é. E dache unha tranquilidade. Este é o que se ve, é o que se escoita. Eu non sei como se orienta este home. Solo por poder andar polo medio do Amazonas de noite en unha barca a 2 dedos da auga xa me mereceu a pena todo o viaxe.
Non é turistada desto que te atopas con outra xente por aí en barco. Para min parece moi auténtico e realmente estás aquí no medio da nada. Se este home lle dá agora un infarto, nós non nos sabemos volver daqui, pero é que nin de broma. E acabamos de topar quieta unha bolboreta que se ve moito voando por aí, pero non habíamos visto nunca quieta, que cerrada e negra, pero aberta e azul fluorescente. A ver se bota a voar. Viuse? Aí anda. Bueno, esta me enganchouse a rede e ala baixou nesta auga. A que non se ve máis dunha cuarta e hai anacondas, cocodrilos, pirañas, víboras. Como coman, aquí quedamos estalleu no medio deste regato que temos nin idea de volver. Bueno. Mira, nada, aí está. Quero que se vexa a distancia que vamos da auga. Canto? 5 centímetros? Menos. Mira a miña perna, a paleta, a auga e as anacondas. Bueno, mira, isto é unha demostración de que o seu pode calquera. Así que, adiante. Hai tréboles de 4 hojas. É verdad, hai tréboles todos son de 4 follas, enseña aí a cámara. Todos. Así que, nada, ves que imos ter moita sorte. Volvimos da selva, fai un ratiño, bueno, da selva. Eso sigue sendo a selva. E vámonos a duchar. E claro, onde se ducha aquí a xente? Aí. Cal é o problema? Que aí están lavando peixe do lado izquierdo. Bueno, é o que toca. Non mires así. Mira, isto ainda é peor que o peixe. Mira. Ves? Non se aprecia o grande que é na cámara. Hoxe dormimos na casa de unha señora aquí maior que chegamos anta a noitiña a casa dela, preparounos o peixe que pescamos e dormimos aí como no alpendre. Aí están as nosas hamacas. Nada, ten por aquí a finca. Parece que ten así unhas plantas medicinales. Por aquí. Aquí está o máis bonito da casa, que é o baño. Que bueno, o baño é un espectáculo tamén de ver. Nada, meteu a man aí, nese formigueiro, encheuno de formigas. Aplastounas e cheiran as formigas igual co árbol. Non sei se ca folla do árbol. Flipa. E o que fan é coller formigas. Espachurranos así, untanllas no nariz ao can, e sei que é moi bo para ir a cazar que rastrea o millor. Eu flipo con esta xente. Todos os árboles que teñen, plantas, sirven para algo. Todo, hasta as ervas do suelo, as usan entero. Cacao. Aquí temos o chocolate. Ten a fruta, a flor
que lle está salindo indo ahora. E medra moito isto, a fruta. Medra moito. E cadeirante isto também. Ah, faz o grande. Oh, como unha cuarta. E chama moita atención esta flor que se chama sepo allo. E cheira, e proveina tamén, e sabe a allo. E usan aquí tamén para cociñar. Aquí fan o azafrán desto, sale isto e sacan o azafrán como dun tubérculo. Que verá aquí o almorzo. Que será o que hai aquí? Ei! Os papagallos. Nada, sei que o nai e a pai veñan a lle dan de comer e marchan, veñan e marchan. Adiós. Viñemos ao muiño. O muiño, eu non sei moi ben o que moen, creo que é como mandioca ou tapioca ou algo así. Aquí moeno, e sale como unha pasta, porque sale con bastante agua. Aquí deixana un día. Deixana un día así secando algo. Aquí, con este árbol, bueno, con este tronco, meten aí e van como prensando. E por esa rede creo que sale como agua. Sale como agua. E queda a pasta esa, un pouco máis seca. Despois aquí peneirana. Peneirana daqui para aquí. E despois por último botana aquí, nestes cousos. Abaixo é como un forno, poñenlle lume. E arriba, remexen. E queda así un tipo parecido a lá cando moi molomillo, que lle damos despois aos porcos, pois aquí cómese. Non é tan duro, pero chegalle ben. E ese é o proceso. Bueno, aquí temos este árbol tan grande que é a chamada SOS da selva. Se alguén se perde, ten que empezar a bater co machete, tens que ter un machete, senón un pau. Aí. E antes a xente nativa daqui utilizaba para comunicarse a largas distancias. ¡Hija! Baila muñeira, baila muñeira, baila muñeira, baila muñeira, baila muñeira, baila muñeira, na, na, na. Viva Galicia! Falta o pau. E eso non ten veneno ni nada. É igualiño con a folla. É uma folha Sí, camuflada. sí. Que visto tes, Mira, xa non se ve.
ver a canoa. Levanta a canoa. Marchamos do colegio e xa teño o contacto da directora e dunha casa para me quedar aquí. Así que agora a miña idea é, máis pronto que tarde, vir pasar aquí 15 días tranquilamente. Traer instrumentos e xogos da lá, que me ocupen moi pouquiño espacio, evidentemente, para deixar aquí. E nada. Creo que pode ser unha experiencia moi chula. Gustouche? Pois suscríbete e para atopar máis información bota un ollo á descripción. E non te perdas o próximo capítulo, onde coñeceremos unhas praias paradisíacas escondidas na selva amazónica.